somos señor Estroncio. Un metal alcalino térreo caracterizado por ser brando, ter unha baixa densidade e ter unha cor plateada brillante. O seu número atómico é 38, o seu número máxico é 87,62, a súa valencia é 2 máis e pertenece ao grupo 2 período 5. Se vemos por aquí, podemos ver o seu modelo atómico que consta de 4 capas con 50 neutrons, 38 protons e 38 electrons. Ten 2 electrons na súa última capa. Son un metal que agregame outros metais para formar electrons. Os seus isótopos radioactivos son moi útiles en moitas aplicacións. Ademais, co estroncio que atópase nos nosos dentes, poden saber os científicos onde estuvemos ao longo da nosa vida. Ademais, o estroncio tamén emplease para a pirotecnia.